O sábado 8 de novembro, a solidariedade e a música daranse a man en Boiro. Celébrase a Cea Peñeira Solidaria, un evento que mesturará gastronomía, sorteos e sesións de DJ, todo por unha boa causa. A Asociación das Peñas de Boiro está preparando unha iniciativa solidaria. O vindeiro sábado 8 de novembro organizarán unha cea solidaria a favor da SANOG no restaurante Chicolino de Boiro. Todo cun obxectivo claro, tentar axudar a todas esas entidades que o necesitan. Como ben sabedes, este ano tuvemos a primeira andaina Peñeira Solidaria, que foi un éxito total, recaudamos 6.000 euros a favor da SANOG. Entonces, pois queríamos esta primeira edición tamén dedicarlle a SANOG, así vamos a intentar ano a ano dedicarlo a unha entidade distinta, así porque ao fin e ao cabo hai que axudar a todos. Entonces este primeiro ano era o ano da SANOG, por iso esta cena Peñeira Solidaria la dedicamos a eles. O evento comezará ás 10 da noite e ten previsto alongarse ata as 5 da mañá. Cun módico prezo de 50 euros, os asistentes poderán desfrutar dunha ampla variedade de pratos ofrecidos no menú, sorteos e incluso música grazas ás sesións de DJs que hai programadas. Vamos facer un gran sorteo que vai ser unha viaxe, aínda por determinar, vai escoller o que lle toque, posiblemente a unha capital europea, valorada en 500 euros. Venderemos rifas durante toda a velada e despois faremos un único sorteo que será ese premio especial, e todos os cartos que se xunten ca venta de rifas tamén será destinado íntegro á asociación. Para poder asistir ao evento, a poboación deberá inscribirse a través do correo electrónico establecido dende a Asociación Peñeira e contará cun aforo limitado de 250 persoas. No acto de presentación tamén estivo presente a concelleira de Cultura de Boiro, María Outeiral, quen agradeceu o compromiso de empresas culturais con entidades como a SANOG. Pois a verdad que nos enche de orgullo, que fagan un acto tan importante para moitas familias como é esta cea solidaria a favor de a SANOG. Nós simplemente poñer como exemplo o noso gran area en estar en colaboración e en axuda das nosas asociacións culturais de Boiro e, como non, as asociacións sociais que temos no noso concello ou que fan un traballo tan importante como é, en este caso, a axuda non solamente ás persoas enfermas, aos nenos e as nenas que podan padecer esta enfermedade, sino tamén o apoio psicolóxico, sobre todo, ás familias que non saben como abordar cando se lle dá unha noticia tan malísima e tan desgraciada como é a do cancro dun fillo ou dunha filla e que non se sabe moi ben por onde atallalo. Dende a SANOG agradeceron aos organizadores e colaboradores deste acto a implicación coa entidade. Un evento no que a solidariedade e a colaboración serán as protagonistas no restaurante Chicolino de Boiro.